change in me, baby. Once I was blind, but now I see. There's a big change in me, baby. Once I was blind, but now I see. I'm gonna put down everybody that ever made a fool of me. Before I get evil mad, 'cause I go
Lingua proletaria do meu povo. Eu falo porque sí, porque me gusta, porque me peta e quero e dá-me a gana. Porque me sai de dentro, alá do fondo dunha tristura aceda que me abrangue ao ver tantos patufos desleigados, pequenos mequetrefes sen raíces que ao pola gravata xa non saben afirmarse no amor dos devanceiros. Falar a fala nai, a fala dos avós que temos mortos, e ser, co rostro erguido, mariñeiros, labregos da linguaxe, remo e arado, proa e rella sempre. Eu falo porque sí, porque me gusta, e quero estar cos meus, coa xente miña, preto dos homes vos que sofren longo unha historia contada noutra lingua. Non falo para os soberbios, non falo para os ruís e poderosos, non falo para os finchados, non falo para os baleiros, non falo para os estúpidos, que falo para os que aguantan rexamente mentiras e injusticias de cotío, para os que súan e choran un pranto cotidián de bolboretas, de lume e ventos sobre os ollos núos. Eu non podo arredar as miñas verbas de todos os que sofren neste mundo. E ti vives no mundo, terra miña, berce da miña estirpe, Galicia, doce mágoa das Españas, deitada fronte ao mar, ise camiño. Boas noites. Un aplausiño ou algo, non? Máis que nada, un aplausiño porque é de Celso Emilio, se fora eu entendo que... Pero estamos adiantando algo. Non, ainda non. Temos ansia por acabar, normal. Pois tranquilo que hoxe non hai pinchos, ou cóctel, como se lle chama ahora, que está todo cortado ese mundo. Bueno, boas noites. Benvidas e benvidos a estes premios, autoridades políticas, señoras, señores, xente da lingua, turistas, peregrinos, normalizadores lingüísticos, empresarias, comerciantes, xente que pasaba pola rúa, viu luz e dixo vou entrar a ver o que hai. Boas noites a todos e benvidas a 22ª edición dos premios ou do premio Manuel Beiras. É un só repartido en tres, pero bueno, non deixa de ser importante. Desde hai 22 anos, a Cámara de Comercio de Santiago e o Concello de Santiago de Compostela veñen colaborando neste premio para poñer en valor, recoñecer o uso que se fai do galego en moitas empresas, no ámbito empresarial, nos comercios, nos negocios. Manuel Beiras foi un home, un dos fundadores do Partido Galeguista. Foi un home que se facía chamar Manuel Beiras, pero tamén lle gustaba que lle chamaran Eu ben sei. É curioso, alguén que se fai chamar así, pois algo ten que saber. Cando lle iban decir algo, Manuel, mira unha cousa, eu ben sei. Eu ben sei, non faz falta que me diga nada. Manuel Beiras loitou, a súa vida foi o galego, loitou en galego, viviu en galego. En 1972 foi un dos promotores da primeira misa en galego. Da primeira misa en galego, que foi un fito considerado posteriormente como a hostia. Manuel Beiras viviu a súa vida en galego. Eso sí, non confundamos, por favor, estes premios Manuel Beiras cos premios Xosé Manuel Beiras, creados estes durante o goberno de Compostela Aberta, vale? Eses eran outros. Isto é unha bromiña, así que... Sí, é que parece que todo empezou con Compostela Aberta, joder, xa había cousas antes, a catedral está antes. Ben, Manuel Beiras soñaba cunha Galicia en galego. Pode resultar irónico, non? En pleno século XXI, alguén de 1900 e pico, en pleno século XXI que soñe co seu país, ca súa terra, no seu idioma. Pois, se vivise hoxe en día, o pobre viviría nun pesadelo, porque, bueno, non hai máis que escoitar o que dixo o noso presidente onte ou antonte,
cando dixo que soña cunha Galicia en inglés. Bueno, vale, cando empezamos? Sí, bueno, hai pouco, a semana pasada, ou hai 2 semanas, lía no xornal unha noticia que Galicia era a terceira comunidade onde mellor se fala o inglés. Eu propoño directamente que o galego pase a ser segunda lingua. Porque é o que se aprende mellor. Claro, o sea, préstalle mata o inglés, segunda lingua. Dios, todo Dios, as academias, a tal, fala Dios inglés. Pois o galego, segunda lingua, xa está. Para que eu poso obligatorio? Non, pono como segunda lingua, casi como optativa. Se o poso como optativa, a xente acaba escollendo. Bueno, pois eso, probablemente Manuel Beiras hoxe en día estaría vivindo unha especie de pesadelo porque realmente pensaría, por que se facedes premios? Premios para o uso do galego. O uso do galego nun país no que se fala o galego. Entón, é todo un pouquiño, non sei, distópico, non? Pero nun tempo no que temos que facer todo este tipo de manifestacións, non? Premios, concertos, cultura, educación, todo a favor dun idioma, é que algo non vai ben. Pois eu digo, e aquí berro aos 4 ventos, que falar galego non está mal. Viva Curros Enrique, cando lín os dous de sempre, coñecen a Castelao, campanas de basta, valeles, cando os ollo tocar, Rosalía sexy e Pondale trending, o galego é voz mundial. Viva Curros Enríquez e Carlos Casares, vivan as follas novas, vivan os cantares. Non teñas vergonza, falar galego non está mal. Vai dai, pasa cá, falar galego non está mal. Aunque non o teñas claro e poñas os pronomes mal, o importante é intentalo, que Feijóo tamén o fai. Bolboreta e feixe, caldeirada e peixe, son palabras que hai que usar máis. Oh, viva Curros Enríquez e Carlos Casares, vivan as follas novas, vivan os cantares. Non teñas vergonza, fala galego non está mal. Vai dai, pasa cá, falar galego non está mal. Oh, oh, toma, xova, non está mal. Vivan las follas novas, vivan los cantares. Non teñas vergonza, falar galego non está mal. Vai dai, pasa cá, falar galego non está mal. Oh, oh, tómame, xócame, xácame. Tendes moita ansia de aplaudir hoxe. Lo entendo perfectamente. Bueno, este dúo chamase Os Tristes, é un dúo, bueno, son dous trovadores modernos do século XXI, non? Pasa que teñen moi mala sorte, eles son galegos
orgullosos da súa lingua, cantan en galego. O que pasa é que teñen a mala sorte de que despois veñen artistas internacionais a copiarlles as cancións e a versionalas en inglés e neses rollos. Pero, bueno, eles siguen intentando. Esta en concreto versionou unha rapaza que se chama Dua Lipa, Don't Start Now, que queda máis guai, non sabes? Pero bueno, eles a verdade é que, aí están, non? Dando todo polo seu idioma. Que mellor canción para presentar a primeira intervención da noite. Por favor, pido que nos acompañe aquí no escenario María Pais, membro do Comité Executivo da Cámara de Comercio de Santiago. Un aplauso para ela. Autoridades, familiares de don Manuel Beiras, empresas premiadas, compañeiros e compañeiras do Pleno da Cámara de Comercio, boa tarde a todos e a todas e benvidos un ano máis á Gala dos Premios Manuel Beiras, no Teatro Principal, un espacio emblemático da cidade e nunhas datas de celebración que se debe converter nunha cita pública para toparnos con lingua protagonista e con motivo para conectarnos. A Cámara e o Concello iniciamos esta andaina de colaboración con humildade e ilusión, comprometéndonos coa estabilidade e continuidade do premio. Mostra de que a lingua é cousa de todos e todas, sen partidismos ou outro tipo de sectarismos, a lingua do sector empresarial, tan ou máis fundamental que a outros dos que se falan moito máis e nos que parece que é natural. As empresas son emprego, son poder económico, son, polo tanto, un mundo ao que aspiramos que funcione en galego. Tirará das escolas, das universidades e das familias en xeral. Esta historia de colaboración entre ambas entidades non sería suficiente sen a axuda das organizacións e institucións que conforman o xurado dos Premios Manuel Beiras, a Secretaría de Política Lingüística, a Universidade de Santiago de Compostela, a Unión de Consumidores, o Colexio de Xornalistas e a Mesa pola Normalización Lingüística, ademais da Cámara de Comercio, o Concello e as empresas premiadas na edición anterior. Os premios Manuel Beiras naceron no ano 2000 e sempre presididos pola inesquecible figura de don Manuel Beiras, como exemplo do comerciante comprometido con Compostela, con Galicia, ca cultura e a lingua. Tamén quero lembrar o escultor Acisclo Manzano, quen deseñou en exclusiva para este certame unha peza que nuns intres recibiredes todas as empresas, que é un agasallo con alto contido artístico. Por último, parabéns aos que vayan a resultar gañadores e aos que non, porque todos fan que o noso idioma sexa unha aposta real e, ademais, unha aposta segura en Compostela. E que, como ben din os lemas das últimas campañas, animamos a que traballedes en galego. Unídevos á rede con máis cobertura de Galicia. E así amosaremos como os prexuicios negativos van minguando e que a lingua se vai consolidando como un valor de identificación positiva nas nosas empresas. Nas mans de todos e todas está que esta vague continúe medrando. Boas festas. Moitas grazas, María Pais. Agora sí que imos xa cos premios. O primeiro premio, premio ao uso continuado da lingua galega, para entregalo pedimos que suba a don Rubén Prol, concelleiro de Educación, Mocidade e Políticas Lingüísticas do Concello de Santiago. Ben, boa noite a todas e a todos. Agradecer a todos os que estades aquí, a razón pola que estamos aquí, ou mellor dito, o traballo que o fai posible, que non é outro que o das traballadoras e traballadores da Cámara, tamén do Departamento de Lingua do Concello, que é incansable e dedicado en todos os anos nos que leva desenvolvéndose o Premio Manuel Beiras.
É certo que o papel das administracións na determinación do ámbito do eido lingüístico que temos é predominante na educación, pero no eido das empresas a comunidade que temos, que é o que xera a comunicación, esa é un ambiente bidireccional entre a xente, a comunidade, os consumidores que temos e as empresas son que configuran un ambiente fundamental. E o certo é que, ademais, especificamente no ámbito da nosa cidade de Santiago, non cabe ningunha dúbida de que a evolución dos propios premios se ve marcado por unha comunidade que exixe, que pide, que demanda servizos que se producen en galego. E iso vese no aumento constante da calidade comunicativa que teñen as empresas compostelanas no seu diseño dos plans de comunicación, no seu diseño de marketing e tamén no seu apego á lingua galega na súa comunicación, que amosa que iso non é só, nin sequera un valor cultural por si mesmo que o é, nin sequera tampouco un valor comunitario que ofrecemos como sociedade, pero tamén é un propio valor das propias empresas que cando empregan ofrecen un produto diferenciado, un produto distinto. Un produto distinto, por un lado, tanto o consumidor de proximidade, que é o seu veciño, como tamén cando se dirixen ao público estranxeiro de outros sitios. Incluso comentaba un día no departamento. É certo, é verdade. IKEA, cando vende os seus mobles, os vende por todo o mundo, non os nomea en inglés, nin os nomea en castelán, tampouco os nomea en galego, pero nomeaos en sueco, non? E iso é porque ofrece, dentro da súa configuración de marca, un produto diferenciado, que somos de Suecia, ofrecemos un produto sueco. Un pouco en Santiago é o mesmo. Temos unha gran configuración de empresas de distintos sectores, moi distintos, e vese tamén no catálogo de empresas que intentan acceder ao premio, que son de distintos sectores, e todas elas se diferencian o seu produto ofrecendo a súa comunicación, ofrecendo o seu produto, o seu placing en lingua galega. Iso é un valor de comunidade que se xera día a día, que se ve tamén en Galego Empresas, onde se pode acceder e ver o catálogo non só da cidade, senón da comarca. É un valor que se pon de presente neste premio, pero que se ve cada día nas rúas de Santiago, é un agradecemento que hai que facer ao conxunto da cidadanía santiaguesa. Pero, bueno, tampouco os quero aburrir demasiado, e menos tendo aquí uns excelentes premiados que os merecen realmente. Por iso, imos co primeiro premio da noite, que é o premio Manuel Beiras na categoría Empresa con uso continuado da lingua galega, que non podía ser para outra que para Vide, Vide. O xurado destaca de Vide, Vide ser un espazo comercial para quen sabe de viño e para quen non, onde mercar, valorar e aprender van da man para coa calidade do produto como punto de partida e a nosa lingua como vehículo, viaxar pola xeografía e pola historia deste país. Recollen o premio a empresa con uso continuado da lingua galega Xosé Gonta, Sobrino e Martiño Santos Canosa, socios propietarios de Vide, Vide.
Moitas grazas a todas e a todos polos aplausos e polo premio e bueno, nada máis que decirvos que neste Nadal agasalledes viño galego porque é parte da esencia deste país, igual que o noso idioma é parte da esencia do noso povo, por tanto a unión entre o viño e o idioma está clara, non? Simplemente hai que fomentala. Moitas grazas. Boas noites, agradecemos moitísimo o premio por distintos motivos. O primeiro, para nós moi importante que sexa un premio local, non? Temos recibido algún premio do sector do viño galego, que a verdade é algo placenteiro porque é o que nos dedicamos, pero recibir un recoñecemento desde a nosa propia cidade con un premio local entre o Concello de Santiago e a Cámara de Comercio ten moita significación para nós porque o noso proxecto foi deseñado con intención de ser un proxecto local, pensando en Santiago, pensando na cidade, pensando na xente de aquí, en que esta cidade seguise cumplindo ou aportar algo para que esta cidade seguise cumplindo o seu papel histórico na promoción comercial das distintas zonas vitivinícolas galegas. En segundo lugar, por ser un premio que leva o nome que leva, precisamente ademais no ano no que se cumplen 90 anos do nacemento do Partido Galeguista, a figura de Manuel Beiras é unha figura destacada de compromiso co país. Eu tive a oportunidade ademais de coñecelo no que penso que foi o seu último acto público, na que era a Facultade de Filosofía ali en Mazarelos, e lembro nunha aula ateigada de estudantes as súas palabras de sorpresa por ver naquela altura tanta mocidade galeguista aínda, e a súa frase de despedida literal, aquel viva Galicia ceibe co que se despediu daquel acto. E en terceiro lugar, por ser un premio dedicado ao galego no ámbito empresarial. O idioma, como di o lema, ten moito poder, e un dos poderes que ten, acaba de destacalo o concelleiro, é precisamente dar valor aos produtos, os que nos dedicamos así ao ámbito empresarial, comercial. En algún momento pasamos ou en algún momento nos tocou ler algo de marketing, faláronos de aportar valor aos produtos, faláronos de diferenciación, faláronos de identidade, faláronos de orixe, faláronos deste tipo de elementos que seguro que vos sonan a todos os que estades aquí. Se tedes un amigo, unha amizade, un familiar que vai a unha visita cultural a San Petersburgo, por exemplo, o Museo Hermitage, e vai por ali e volva, se vos trai un agasallo co etiquetado, non sei, un agasallo típico de Rusia, que pode ser unha botella de vodka, pode ser caviar ou pode ser outra cousa menos típica. Se vedes o etiquetado en inglés ou vedes o etiquetado en español, despois de agradecerllo, que unha cousa non ten que ver ca outra, seguramente pensedes este acordouse de min no duty free do aeroporto. Se o vedes en alfabeto cirílico, aí a parte emocional saltará, notaredes que se acordou de vos durante a viaxe, e ademais daredeslle a ese produto un valor engadido, porque veredes identidade, veredes autenticidade, veredes orixe, atribuiredeslle automáticamente máis calidade que outra marca máis coñecida, aínda que non coñezades a marca. Ese é precisamente o valor e o poder que ten o idioma no ámbito comercial, e agradecemos moito o premio e que existan premios deste tipo para poñer en valor precisamente ese elemento diferencial. Moitísimas gracias. Sempre que me poñen un latón e de menú hai chuletón, non sei parar nin dicir non. Sempre que podo vou xantar navallas, polvo e máis centoras, Alvariño, Ribeiro e Rioja. E xa non podo máis, e xa non podo máis. Arde meu estómago e máis la
xa non podo máis. Árdeme o estómago e máis a gorxa. Xa non podo máis, xa non podo máis. Vou comprar un metrazol e sal de Floridas. Vamos, Mochito! Vivir así é morrer de ardor, un ardor que me quita a vida. Agora son como moita verdura fervida, pero sen chicha. Vivir así é morrer de ardor, xa non podo comer pemento. ¡Qué desgracia! O gin tonic non podo velos, non me arden tía. Vivir así é morrer de ardor, un ardor que me quita a vida. Agora son como moita verdura fervida, pero sen chicha. Gracias, amigos. Veña, moita forza. Fantástico. Músicos, veña, a dormir, veña. Bueno. Non hai mellor vídeo para celebrar o premio a Vide Vide, que aparte tócame cerca. Martiño, José, que maravilla. Outro aplauso para eles. Home, unha tenda de viños despois dunha taberna é o mellor que pode haber no mundo. Claro, pero primeiro as tabernas, hai que ir ás tabernas, que as tabernas son a esencia de Galicia, non? Claro, nós, porque todo isto, non? Viño en galego, pero o galego, cando nace o galego? Vai dando, ti tranquilo que eu... Temos toda a pandemia. Cando nace o galego? Hai dúas teorías así fortemente enfrontadas que nos falan de cando nace o galego. A primeira, non, máis científica, non así respaldada por unha serie de teóricos da lingua e mesmo da ciencia, falannos de que o galego remontase á última glaciación do Pleistoceno, alá entre 110.000 anos e 10.000 antes de Cristo, por aí houve varias glaciacións, e na última, a primeira palabra en galego dixo unha señora que saiu da caverna, ao ver toda a neve, todo o xeo, a primeira palabra en galego que se dixo foi esta: Coná! Vos imaginadavos, apartar a pedra, ver todo eso, Coná! Estaba Manolo dentro e dixo: que tes, maruja? E di ela: xiou. Esa foi a primeira conversa que houve en galego, segundo unha parte da ciencia, dos lingüistas, andan aí traballando. Despois está outra versión ou outra hipótese máis ben un pouquiño máis xa máis épica, non máis poética, se me permitide a expresión, que ven aí da época de Murguía, de todos estes estudosos, xente que miraba polo noso idioma. Bueno, desto de darlle así unhas orixes un pouco máis épicas, non? Fala das orixes do galego, pois cando naceu Galicia tamén. Galicia fundou na Breogán, acordádevos todos de Breogán? Non, Breogán fundou Galicia, despois fundou un equipo de baloncesto, saliulle peor, pero primeiro fundou Galicia. Fundou tamén un concesionario de coches Toyota na Coruña, que aí chupan os fillos. Breogán fundou Galicia en 7 días, porque era o tempo que tiñan, claro, daquela ti para fundar un país, para crear un país, tiñas que ser así como unha especie de deus, semideus, e todos os deuses tiñan aqueles días, estaban no epígrafe 27 de autónomos, deus semideus, e tiñan aquel tempo para traballar, non iban a estar pagando autónomos todo o mes, pagaban 7 días. Entón, Breogán creou Galicia en 7 días. O primeiro día creou a terra, a parcelaria, o segundo día creou a auga, o terceiro día o mércores parecíalle pouca auga e creou outra pouca, pero a viña de arriba pudo estar quieto, cabrón. O cuarto día creou, o jueves creou os callos,
o venres creou o luar, pudo estar quieto tamén, claro, o luar, Galloso, bueno, toda esa, o sábado creou o galego. O galego naceu o sábado, naceu despois de... Claro, se crearan o galego antes, igual Galloso falaba algo mellor, pero non. Creou Galloso antes, despois o sábado creou o galego. O sábado tamén creou así o pulpo, o churrasco e a tartelada, que é a comida galega por excelencia. O domingo xa non sabía que máis crear, dixo, bueno, voume deitar así, pero bueno, reináballe, non? O tipo pedíalle crear cousas. Entón creou a repetición de luar. Na madre que pariu. Dios, que vicio, meu home. Bueno, esa é a outra, digamos, a outra hipótese ou a outra posible orixe do galego, non? Pero bueno, así foi como naceu Galicia, quedou bonita, non? Quedou chula, está ben, bueno, está ben aí cas parabólicas, cas bañeras para as vacas beber ali nas leiras, quedou bonita. A Catedral de Santiago está chula, está sin recebar, pero está para calquera ano destos que veñan a axuda de Europa. É verdade, alcalde, anda por aí, despois falamos dese tema. Bueno, pois todo isto non viña a colación deste maravilloso premio a Vide Vide, non, do viño das tabernas, porque as tabernas son a nosa catedral, non? É onde se digamos garda, onde se coida a esencia de Galicia, non? As nosas tabernas, esa taberna que xa por fora sabes que é unha taberna porque é unha casa de pedra, é un letrero de Coca-Cola que fon Casa Manola. Esta é unha taberna. Esta é unha taberna de toda a vida. Letreiro de Coca-Cola, Casa Manola, entras para dentro, está a vella, dentro da barra, con un mandil de mucha e nucha, as uñas cheas de merda, colla a palomita do viño, o viño na xerra está blanco, pero cando ela o colle pasa a clarete, que lle mete a uña dentro, pero chega a clarete, pero cando o collen os paisanos de fora, de clarete pasa a tinto que teñen tanta merda ou máis que ela. Ese é, digamos, como é o proceso natural do viño en Galicia, non? De blanco a clarete, de clarete a tinto. Bueno, pois esa vella por dentro da barra, eses paisanos por fora, está o que todo sabe, todo entende, que traballou aquí, alá, que está falando seguido, non cala nin debaixo da auga, que traballou na muralla china, que estuvo na selva, que casi o come un león, e o do lado que non di nada, só di lástima, me cago en tu madre. Claro, o do lado non di nada, simplemente di se foras tomar polo saco. Depois hai un terceiro que é o que di que si a todos, cando fala outro, menos cando din Evaristo, esta volta págala ti. No. Despois hai un cuarto ali en discordia que non sabe se está borracho, se é a tragaperras, que leva ali desde que abriu a taberna. Manolo de Xaniño, de Ordes, que caeu no pilón e ali quedou. Mais ou menos así é unha taberna en Galicia. Eu criei-me nunha taberna, eu son de Mazaricos só hai vacas, eólicos e tabernas. Eu criei-me, xa vos digo, nunha taberna hasta hai pouco eu non sabía contar hasta 10. Eu hasta hai pouco contaba as 3, 4, 5, 6, 7, sota, cabalo e rei. Non... facías, claro, ti criabaste nunha taberna, non había televisión, non había estas cousas da hora, beber bebías o que había na taberna, con 7 anos nin Coca-Cola, nin Fanta, nin zumo de piña, nin nada, no, cerveza, viño, caña e coñá, bebías o que había, 7 anos, chegabas á casa así, e xa estaba tu nai esperando así, camán, pensando que era para agarrarche para que non caeras, no, bumba! Te pareceche normal? No, mamá, non me parece normal que co que eu bebín a cabrona da vella non me puxo unha tapa. Era así, bebías, de pequeno bebías, era, eu que sei, era hoxe como, non sei, educación para a ciudadanía. Bebías o que había, non había problema ningún. E aparte chegabas á casa, claro, co que bebías na taberna, despois de ir a chavarrija, é que che daba a tua nai. Unhas frejas así con ginebra. A veces por dentro xa tamén. Doíache unha moa, coñá ou caña. Miña tua nai así con algodón e dicía, no, mamá, el algodón engaña, deixo estar, dame a caña sola. Facían aquelas tartas de bizcoito así, a tarta da aboa con chocolate, galletas e tal, botaballe Sansón o que quedaba, que a mitad xo bebía eu. Bueno, pois eso, eran as cousas que vivíamos naquele tempo, non? E aí o galego era auténtico, a vella do bar non había Dios que a jodera. Non había Dios que jodera, non, estaba aquel clásico almanaque de suministros Mouriño, desbrozamos cho todo. Que era unha tipa así en paños menores, cunha desbrozadora adiante, tapándolle así todo, suministros Mouriño. Entón chegaban así os espabilados, que maruja, que cachonda estaba de nova,
E dicía ela, sí, moito lle teño desbrozados collóns a teu pai. Non había maneira de fastidiala, no. Cando chegaba aquel típico madrileño e tal, hola, buenas, que pasa, como estáis? Que tal, gallego, que tal? Ni unha palabra, só falaba el, ni unha palabra. Como estáis, gallego, que pasa, non decís nada? Normal, con ese acento. E un día dilla bella, ti escoitaste este gilipollas? Era así, chegaban así os madrileños con esa chulería e dillo madrileño a do Bardí. Mira, perdona, algo para picar por aquí? E dilla bella, queres algo para picar? Pois claro, queres algo para picar? Pois claro. Pois mira, ves esa porta de aí? Sales para fora e hai un tractor de leña de carballo, vas a estar picando nela toda a tarde. Era a bella, non había Dios que a joder, era así, era Manola de casa Manola, porque outra cousa auténtica dos bares e das tabernas de Galicia son os nombres. O Rei do Cubata, especialidade en desayunos. En Pontevedra, Parrillada Hiroshima, especialidade en carnes a la brasa. Joder, en serio, isto era mítico, Mundial 82. Eran míticos os nombres de tabernas. Claro, eu sempre me gustou así xogar a poñer nombres, pero bueno, molaban, non? Poñerlle nombres novos aos sitios. É unha forma, non? De utilizar o noso idioma, o noso humor para poñerlle, pois eso, por exemplo, Cantina Turner, ou, eu que sei, ou Tasca Chonda, Bar Reynolds, bueno, cousas así que a mí me gustan, non? E que penso que lle poderían dar moita máis dimensión ao que é o comercio. Pero bueno, non vos lío máis, vamos dar paso agora ao segundo premio, premio á empresa de nova incorporación ao uso do galego. Para facer entrega deste premio, por favor, pedimos que suba a María Elvira Casal García, subdirectora xeral de Planificación e de Dinamización Lingüística. Boa noite, alcalde, máis membros da corporación, representantes da Cámara de Comercio, premiados e premiadas, membros do xurado, familia de don Manuel Beiras, señoras e señores, boa noite a todos e todas. Compráceme asistir a este acto para participar na entrega de premios que leva o nome do insigne galeguista Manuel Beiras e que o organiza dende o ano 2000 o Concello de Santiago de Compostela en colaboración coa Cámara de Comercio, para recoñecer o esforzo que realizan as empresas e o comercio de Compostela no proceso de normalización do uso da lingua galega. En primeiro lugar, quero desculpar a ausencia do secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García, que non puido asistir, como sería o seu desexo, por mor doutro compromiso ineludible contraído con anterioridade. No seu nome, exprésolles o agradecemento da Secretaría Xeral de Política Lingüística ás institucións que nos convocan por manter vivo este certame de recoñecemento que persegue a promoción da lingua galega no ámbito empresarial e comercial. Nesta edición, como noutras que a preceden, o relevante do recoñecemento non é o feito de recibir un agasallo simbólico, senón a iniciativa das persoas responsables das empresas e do comercio local que formaron parte das candidaturas presentadas por responder a unha chamada que reforza un compromiso firme e leal coa lingua e os dereitos lingüísticos da sociedade galega no ámbito da súa actividade. Existe na nosa comunidade un contexto legal orientado a protexer e promover o idioma galego nos diferentes ámbitos sociais, pero o maior uso e a súa dinamización depende en boa medida dunha actitude proactiva das persoas responsables e profesionais que conforman o tecido empresarial e de negocios da nosa comunidade autónoma e, nomeadamente, de Santiago de Compostela como capital de Galicia. Dende a Xunta de Galicia, gustaríanos chamar a atención sobre a vantaxe competitiva que supón para este sector incluir entre os seus servicios o emprego da lingua galega como marca de proximidade, confianza e denominación de orixe, que pola súa proximidade ao portugués constitúe unha inmellorable porta de entrada ao mundo da lusofonía, un mercado que agrupa a máis de 250 millóns de consumidores en todo o mundo. E xa para rematar,
fago tamén extensivo o noso agradecemento ás empresas e negocios premiados nesta edición, porque son elas e eles as responsables de incorporar a lingua galega ao éxito dos seus negocios e garantir así un maior prestixio social da lingua galega nos nosos días. Parabéns e 1000 primaveiras máis para o galego. Bo Nadal. O segundo premio desta noite, Premio Manuel Beiras na categoría de Empresa de Nova Incorporación ao Uso da Lingua Galega, a Creativas Galegas. O xurado destaca de Creativas Galegas ser unha aposta en feminino por abrir no corazón da cidade histórica unha ventá á creatividade máis orixinal e auténtica, que brilla no contexto de monocultivo estandarizado e gaña aínda maior valor ao se presentar orgullosa da nosa lingua e da nosa cultura. Recollen o premio na categoría de Empresa de Nova Incorporación ao Uso da Lingua Galega Beatriz Barril Romero, Sandra Betanzo Regos e Isabel Pernas Rey, interiorista, deseñadora e responsable de comunicación de Creativas Galegas. Noraboa. Moi boa noite a todos e a todas. Ante todo, moitísimas grazas por convidarnos a esta 22ª entrega dos Premios Manuel Beiras. Creativas Galegas naceu a finais de 2019 de mans de 3 creativas, como somos Sandra de Rego, Bea Barril e unha servidora, Isabel Pernas. Creativas Galegas, este proxecto, esta marca, nace co firme propósito de ser unha ventá para todas aquelas pequenas marcas do eido cultural galego que manteñen vivas as nosas tradicións, a nosa cultura, o noso patrimonio. Unha marca paraugas que reúne, acolle e impulsa a todas as persoas que reformulan e manteñen vivos os nosos oficios, as nosas artes. A día de hoxe conformamos este colectivo Creativas Galegas máis de 230 marcas. Abrimos a finais de 2020 este primeiro espazo físico de venta, o Mercado Galego da Creatividade, que acabamos de ver agora mesmo no vídeo. Está situado en pleno casco histórico de Compostela, na Rúa da Calderería. E despois de un ano de andaina, temos que dar as grazas a todas esas persoas compostelás de todos os puntos de Galicia que elixen o noso mercado como lugar onde mercar produto de proximidade, produto local, como sinalaban antes, para facer un consumo responsable, como sinalaban antes os nosos compañeiros de Vide Vide. Grazas a todas esas persoas que non só elixen o mercado
para facer esas compras, senón que saen do mercado e cóntanlle a outros galegos e galegas que teñen que ir a mercar no noso mercado. E máis, ata traen a outras persoas e fanlle visitas guiadas para contarlles en que consiste un espazo con esa heteroxeneidade de produtos artesáns feitos por creativos e creativas galegas. Por creativos e creativas que temos hoxe unha pequeniña representación aquí a día de hoxe, que facedes posible que o colectivo teña sentido e que xa que estades aquí queremos directamente darvos as grazas por facelo posible. Grazas. E as marcas que non están aquí, as persoas que non están aquí e que tamén fan posible ese mercado, tamén decirvos que moitísimas gracias por confiar no traballo destas tres que un día decidimos que éramos capaces de crear un proxecto cultural rentable e viable no tempo. Grazas pola vosa confianza. Entre esa ventá para visibilizar a nosa cultura e o noso patrimonio, esa ventá creativa tiña que visibilizar tamén a nosa lingua, o galego. Non dubidamos nin un segundo que o galego era a lingua que queríamos elixir para contar o noso proxecto. Noraboa a todas as compañeiras, as marcas compañeiras que hoxe sodes premiados, e grazas por este recoñecemento a creativas galegas, grazas por sumarnos a esa rede de entidades que eliximos a lingua galega como lingua coa que contar os nosos proxectos, tanto a nivel interno, externo, na oral e na escrita. Grazas. Parabéns a Creativas Galegas por ser ese proxecto paraugas, unha palabra moi galega tamén, se hai algunha bolboreta e tal, pero paraugas tamén. Vai moito ca nosa, así. Ainda que non uses, lévalo aquí atrás, que queda... Parabéns, de verdade, por ser creativas e por facelo en galego. Eu tamén me quixen poñer creativo unha vez. Eu fixen filoloxía galega. E diredes, por qué? Porque vin con miña nai matricularme, iba a matricular en historia e dixo, para que eso non vale para nada, mira a tua irmán. Agora a cabrona está casada cun cantautor cubano e eu estou aquí, ves? Fixen filoloxía galega, vou tirando, a verdade é que, non sei, foron 4 anos chulos. Estudar non estudei, pero ao mellor pasaba, eu vivía no Monte da Condesa e a filoloxía estaba no outro lado e ao mellor marchaba ao luns do Monte da Condesa e non volvía hasta o venres, quer decir, era... Pero galego había, aí galego había galego. E un día acórdome nun exame con Iris Cochón, unha profesora que nos daba un curso monográfico de... unha moi boa tipa que nos daba un curso monográfico de poesía. Tiñamos que facer así como unha especie de exame sobre estirpe, un poemario de Méndez Ferrín. Eu non sei o que dixen, non sei o que respondí, non sei o que dixen, só sei que o comentario de Iris ao acabar foi: mira, Federico, tes que empezar a deixar de ler literatura e poesía como se foran as instruccións da lavadora. E dixen eu, xa, pois teñe que dicir a Ferrín que deixe de escribir despois de ir ao Máicar hasta as 6 da mañán, vale? Porque eu non lle entendo nada. Non lle entendo, joder. Así, pero grazas á filoloxía, ás tabernas nas que me criara, non? Un pouco a miña vida lá entre Mazaricos e Santiago, marchar nun Castromil pa Noia e ir de pé, porque non había un sitio para sentarse. Pois aí fun aprendendo un pouco como falamos os galegos, non? Os galegos realmente somos fascinantes a hora de falar. Vos vistes algunha vez a un galego que vai a un hospital a visitar a outro e lle pregunte que tal estás? Non, verdad? Non, dille, sabes quen está morrendo tamén? Así de veces, claro. É o que está na camilla, non penses que o toma a mal. É o que hai.
É o que hai, somos así, temos así esa chispa ao falar, somos fascinantes. Entón, claro, por que non aproveitamos eso? Non, por que non aproveitamos eso para erradicar dunha vez ese dito que eu xa me chega hasta aquí, non? De o galego non vende. O galego non vende. Me cago en Dios, mira a Amancio Ortega, non vende. Cago en tal. Bueno, é medio zamorano o leonés, pero el está aquí, el cotiza aquí, creo. Claro, o galego vende, agora vende a galega tamén, a filla, venden todos aí nesa familia. Claro, é que aparte o tipo burro non foi, ou ben asesorado estivo, non sei moi ben por quen, pero o tipo colleu e había Zara, mujer, Zara Kids, e depois ele chantou Zara home. Claro, dixo, hostia, un tipo que mira polo galego, claro que sí. Pasa que, claro, a xente non acabou de entendelo, non? Un día foi onde Mazaricos, ali meteuse en Zara home, e chegou ali, hola, mira, quería un pantalón. Ay, pues mira, eso aquí no es, eso tienes que ir al Zara de la plaza de Vigo, que no sé qué, al Zara de tal, esto es Zara Home. Mire, perdona, son da picota, pero non son gilipollas, Aquí pon Zara home. Zara, home, dame un pantalón, dame que sea un... No, pero es Zara Home, esto es cosas de menaje, del hogar, sábanas, tal... A ver, dame un pantalón, pero parece mentira. Tal, ao final, claro, Cabrera acaba siendo padrón á feira e comprase... Dime se non pudo aproveitar, joder, xa que na porta pa un Zara, home... Claro, con tal, aproveitas e pos de todo un feirón, que che costa? Non, que che costa? Pero ese é un dos nosos problemas, que non acabamos de querer o que temos, o que somos, o que falamos, non? Por exemplo, ese caso clásico con todos os meus respetos, que teño amigos e amigas, non? Que traballan deso, é un traballo tan honrado como outro calquera, pero teñen ese mediño, coño, ou esa, non sei, a ver se me diga algo o jefe por falar en galego. Chegas a un restaurante, a un supermercado cheo a reventar, xente por todos os lados, ves unha caixeira sola, e de repente oes, pili caja 4. E mires pali, e dices, tope, que ela é Teresa, que íbamos juntos á escola, está chegando, xente, veña xente, outra vez, pili caja 4. Teresa, estás ben? Estou, por? Non, muller, que acabo de oír. E volve, pili caja 4. Pero, tío, que pasa? Me cago en tal. Cando íbamos cas vacas non decías, morena o rejové. Pasa atrás que eu non ve la vara. Fala ben, joder. Eu que sei, digo como que ira, de Pili, ven que hai xente. Pili, me cago en tal, deixa de enredar, ven que está cheo. Joder, por que non nos creemos eso? Por que non nos vale? Joder, eses presentadores do telexornal, coño, que están aí forzadas e tal, non sei que, tal, embargantes meten canto lle dá a gana, pero depois falar aí un pouco. Acaba o telexornal e di, ai, Dios, como me cuesta, de verdad, tío. Venga, no vamos a tomarnos algo porque no, es que se me pone la garganta e tal. Joder. Tío, cuidemos o noso, non? Cuidemos o noso. Eses cantantes de orquesta. Sí, hola, sí, 1, 2, sí, hola, sí, 1, 2, 3. Hola, sí, hola, está estorbando o Citroën Saxo. Deixos estar que están fodendo, joder, deixo a xente tranquila. Temos que creer un pouco máis no noso, coño, un pouquiño máis no noso. Por eso mismo eu propoño non botar man da fraseoloxía, dos refráns, das frases feitas nosas, da nosa tradición oral, da nosa cultura popular, e aplicalo ao negocio, ao comercio. O galego vende, claro que vende. Vos mirade. Óptica Vista Alegre, xa o nombre xa é bonito, xa Óptica Vista Alegre. O que non sabe é como o que non ve. Motos Seoane, para que non baixes da burra. Se te lo demo no corpo, varela psiquiatras, porque a vida son 2 días. Taberna do meu compadre, ven polo vento que xa irás polo aire. Cousas de encantamento, lemos chutaró e o que faga falta. Clínica Xinecolóxica Carballeira, porque na cona da vella non manda ninguén.
Estamos aquí a piques de empezar estas datas tan entrañables, como diría o outro, o que está en Dubai, un Dubai que marchou. Nestas datas tan entrañables, non nas que, bueno, están aí o apalpador, Paparoel, apalpador, joder, o apalpador é noso, que irámolo tamén. Poñámolo en valor, o apalpador. Hai xente que di, apalpador, con esa barba pelirroja e tal, va tocando las barrigas de los niños e tal. Bueno, claro, se fai Michael Jackson de puta madre, non? Pero claro, se fai un vello que fala galego da ala das montañas, non. Claro que Papá Noel é moito máis guai. Un tipo de rojo entrando por unha chimenea, pero vamos a ver. Pero, por favor, entonces valoremos todas esas cousas. E hoxe quero recordar, xa que falamos de barbudos, a outro ilustre barbudo que naceu tal día como hoxe, un 20 de decembro de 1950 e algo, non recordo, Suso Bahamonde, outro xenio que puxo a lingua onde ten que estar e onde tiña que estar, e que lle puxolle canción e música aos versos de Manuel María. Galicia somos nós, a xente máis la fala. Se buscas a Galicia en ti, tes que atopala. Continuamos co premio á empresa innovadora no uso da lingua galega. Para entregar este premio, para que nos comente unhas palabriñas tamén, chamamos ao membro do Pleno da Cámara de Comercio de Santiago, don Xavier Freire. Un aplauso para ele, por favor. Alcalde, subdirectora xeral de Política Lingüística, familia Beiras, membros da Corporación Municipal, membros do Pleno, da Cámara de Comercio, premiados, membros do xurado, boa noite. Tócame a falar un pouco da evolución deste premio e da súa trayectoria. Teño a virtude de que non me van a deixar mentir o presidente Asorei, Manuel Portas, o propio alcalde e, por suposto, as persoas que levaron durante estes 22 anos o peso deste premio do que hoxe nos convoca. María e Soco, Soco e María, que son as auténticas protagonistas da vixencia destes premios polo seu traballo, para quen pido un aplauso. Cando decidiron, e interpreto porque eu non estaba naquel momento, si na Cámara, pero non dentro dos membros do xurado, cando, apelando á memoria de don Manuel Beiras, pois os paridores deste premio e paridoras tomaron a iniciativa, tiveron que ao comenzo partir de buscar casi ou reducirse aos ámbitos máis típicos do uso do galego na altura, para ter unha nómina de empresas candidatas ao premio. E naquela altura, pois incluso comenzouse diferenciando os premios á actividade comercial por un lado e os premios á industria. Bueno, ese arranque así un tanto inocente acabou por convencer de que un único premio ao uso do galego no ámbito económico sería moito máis acaído. A partir de aí, nestes 22 anos pasaron moitas cousas. No ano 2001 creouse unha das categorías do premio, que foi o da nova incorporación, ademais do uso continuado, que, por certo, foi unha iniciativa da Mesa pola Normalización Lingüística. O ciclo pechouse no pasado ano 2019, cando se sustituíu un premio que hasta o momento estaba vixente, que era a institución ou a empresa ou as persoas distinguidas polo uso do idioma, ao premio á innovación, á calidade, en definitiva, ao futuro. Neste marco cronolóxico de 22 anos, nesta evolución do premio, o que si temos o que queremos destacar, o que eu persoalmente quero destacar, é a importancia de trasladar o premio non só
un recoñecemento polo uso do idioma, tanto nas formas cotiás de relacionamento cos seus clientes nas empresas, senón as dimensións que o premio conleva e dos que hoxe temos aquí unha boa mostra, como sabimos nas dúas empresas que xa foron galardonadas. E é que os premios Beiras, ao noso entender, ou isto é o que se traduce dos debates que temos ou que tivemos estes anos os membros do xurado, é que felizmente nos convocan a pensar en futuro e en relevo xeneracional e en continuar en que o idioma é un elemento vivo. Xa nos deron moitos argumentos os representantes das empresas premiadas e que me precedeu no uso da palabra. Pero cando premiamos o uso do galego na empresa, tendo en conta que a empresa é algo que é moito máis convocante, que ten máis poder se cadra o que outros ámbitos máis típicos do uso do idioma, como poderán ser, desde os ámbitos da literatura ou determinado tipo de sectores que tradicionalmente utilizaron o galego. Eu represento a hostelería, ou me dedico a hostelería, e era un dos ámbitos típicos nos que o galego, como ben nos di o noso conductor, era moi recurrente. Pero cando premiamos o uso da lingua no espacio económico, estamos, de alguna maneira, evidenciando que os pasos que se den neste ámbito teñen unha maior contundencia. E así o verificamos, porque nos últimos anos é moi difícil, costa moito tomar unha decisión de a quen darlle o premio. E os debates son arduos, pero se poñen máis cousas en valor. Hoxe vimos que se está premiando, entre outras cousas, a unha iniciativa que, alén de utilizar o uso galego, e iso para nos algo un paso, un chanzo xa superado, aportan outras moitas cousas. E a través do uso do idioma premiamos outras cousas. Premiamos cousas tan importantes queremos para esta cidade, como é, que espazos que nos acollen, como é o casco histórico, teñen novas iniciativas moito máis alá do monocultivo existente e a xuicio só de quen fala, degradante, estéril. Polo tanto, a raíz ou a través do premio tamén valoramos outros elementos, como é o feito da innovación, de que o galego sexa permeable a todos os rexistros da convivencia normal e da transacción normal empresarial. É dicir, empresas que se dedican a crear contidos para aplicacións informáticas estiveron en riba da mesa nesta edición dos premios. Empresas como as premiadas, que nos trasladan máis alá do seu produto ou que dentro do produto nos dan un paseo pola nosa xenuidade como comunidade, como é o caso de Bidevide, son elementos que acaban configurando unha valorización deste premio. Por vontade do xurado teño que trasladarvos que, ademais de que foi moi difícil, que cada vez é moito máis difícil dar o premio, estes novos ámbitos que o xurado pon en valor a hora de tomar a decisión nos fan ser moi esperanzadores, nos trasladaron unha sensación realmente de alegría pola viveza e porque estes 22 anos que se deben a todas as persoas que traballaron e que puseron a andar esta iniciativa, realmente son moi satisfactorios. Polo tanto, creemos que o premio que hoxe non acaba aquí, pero que este é o punto, digamos, álxido na gala de entrega dos mesmos, que comeza cunha campaña. A min díxeme que me quitara a mascarilla, non sou moi guapo, pero que me dixeron que era máis importante, que se nos entenderá ben, ainda que creo que se me entende suficientemente. Decía que, para concluir, que o estado dos premios Beiras é moi bon, goza de moita saúde, que a riqueza dos argumentos que estamos utilizando nos últimos anos nos fan pensar que hai iniciativas moi importantes, que hai realmente unha nómina de empresas que incluso repiten ano a ano coa esperanza de que sexan as empresas seleccionadas e que, por tanto, entendemos que este premio é un elemento de prestixio
para o idioma e para esta cidade que quen o convocou e quen o alberga e que creo que o noso Concello pode presumir de ter unha iniciativa como esta. Non vos enredo máis, isto era o que tiña encomenda de trasladaros por parte do xurado e xa, sin máis dilatación que diría o outro, comenzamos a dar, comezo por comunicarvos cal é o último premio desta noite. O Premio Manuel Beiras na categoría de empresa innovadora no uso do galego ten este ano como empresa seleccionada a Código Cero. O xurado destaca de Código Cero 20 anos dando conta das innovacións no sector TIC, interconectando o tecido empresarial vinculado a el e chegando a miles de persoas cada día. É unha impagable contribución a que a nosa lingua estea na vanguarda. Recollo o premio na categoría de empresa innovadora no uso do galego don Xosé María Fernández Pazos, director do grupo Código Cero Comunicación e das webs e as revistas Código Cero e o Barbanza. Señor alcalde, vicepresidente e membros da Cámara de Comercio da Corporación Municipal, subdirectora xeral de Planificación e Dinamización Lingüística, membros do xurado e familia de don Manuel Beiras. Quero, antes de nada, agradecer ao Concello de Santiago e á Cámara de Comercio e, como non, aos membros do xurado desta 22ª edición do Premio Manuel Beiras por este recoñecemento que, para os que facemos a diario Código Cero, e desde hai 3 anos o noso novo fillo, Barbanza, supón un estímulo de que non nos equivocamos ao usar o galego como instrumento de comunicación. O próximo 7 de xaneiro, Código Cero cumprirá os seus 20 anos desde que saíra en formato revista no ano 2001. O noso proxecto naceu uns meses antes nun programa da Radio Galega da que me honro en dicir son un dos seus fundadores, hai xa, próximamente 37 anos. Por aquel entón, o director da emisora, o meu querido amigo Alfonso Cabaleiro, aceptou a miña proposta de poñer en marcha un programa radiofónico sobre novas tecnoloxías que foi pioneiro no Estado. Aquela iniciativa levaría o nome de Código e que, por certo, tivo un grande éxito ata o punto de ser líder de audiencia en Galicia na súa franxa horaria. Por aquel entón, os enderezos de internet, lembrarán vostedes, eran algo máis complicados que actualmente, polo que se fixo necesario crear unha web que cumpliu xa os seus 20 anos o pasado 25 de xullo, en na que tivo un papel fundamental Marcus Fernández, que sigue hoxe 20 anos despois ao pé do canón. Ao recibir a finais de 2001 o Premio dos Enseñeiros Españois e Galegos como a mellor iniciativa en difusión de novas tecnoloxías, decidimos esa noite, e non sei se por efecto do viño, crear unha publicación dedicada ás novas tecnoloxías. Naquela iniciativa estábamos
Carlos Ballesteros, hoxe noutras batallas, Marcus e eu. Apenas un mes despois, o 7 de xaneiro, nacía Código Cero, revista de Ciencia e Tecnoloxía de Galicia e referente do que sería a innovación tecnolóxica no noso país que seguimos recollendo 20 anos despois. O de cero, por certo, en referencia ao sistema binario de ceros e uns base da informática e do mundo tecnolóxico. Por aquel entón dixéronos que estábamos tolos por editar unha revista gratuita en galego de I+D e que non íamos durar máis de 2 meses. E xa ven, aquí estamos pois 20 anos despois. A verdade é que temos que dicir que o noso proxecto ten moito máis de ONG que de empresa, xa que o obxectivo do mesmo é dar a coñecer o que se fai neste recuncho chamado Galicia e facelo sobre todo en galego, tal como fixemos desde o noso nacemento. Hoxe saímos, por certo, co número 221 da nosa revista mensual, cunha edición diaria na web que chegou xa aos 5.200 números e que len preto duns 4.000 usuarios únicos de media ao día e outros 2.500 que reciben tamén diariamente o noso boletín tecnolóxico. E todo, insisto, en galego e de balde. Pero para manter este proxecto foi e é necesario o apoio das institucións, das empresas. Bueno, de algunhas, xa que, por desgraza, o do galego aínda non o teñen interiorizado e pensan que terá máis repercusión se o fan en castelán, a pesar de que, como di o premio, o empregar a nosa lingua xera oportunidades de negocio e un valor positivo nas relacións comerciais que facilita a conexión e achega confianza. E, por suposto, o apoio das administracións. E quero destacar aquí especialmente o da Xunta, a través de Antega e da Secretaría Xeral de Política Lingüística e de outros departamentos da Administración Autonómica, do Concello de Santiago e tamén da Diputación, porque de ben nacido creo que é ser agradecido. Eles apoiaron este proxecto desde o seu inicio e siguen a facelo 20 anos despois e espero que o sigan facendo outros 20 como mínimo. Quero pensar que con o noso grao de area estamos facendo algo polo noso idioma e a nosa cultura para que, como dicía Cunqueiro, esperamos 1000 primaveras máis. Remato e fago co agradecemento, como dicía ao principio, ao Concello de Santiago e á Cámara de Comercio por este prestixioso premio de profundo significado para a lingua e xa un referente no noso país. Xa no persoal, vanme permitir que o faga o meu equipo que me acompaña nesta aventura desde o seu inicio. A Marcus, Fernando, Sonia e a Óscar, que me aguanta especialmente a diario. Como non a miña familia, a miña irmán e a miña sobrinha. E quero neste acto, para rematar, lembrar a un querido amigo que nos deixou a principios de ano, Alfredo Iglesias, premio tamén xunto ao seu compañeiro Ale Regueiro do Manuel Beiras 2016, pola súa revista Coralia, e quen colaborou comigo en moitos proxectos, entre eles cando decidimos transformar o formato de Código Cero dun tabloide a unha revista. A miña lembranza para el e o meu agarimo para Alex. Grazas polo premio e insistir na necesidade deste tipo de recoñecementos que nos animan e impulsan a seguir traballando polo idioma e a cultura do país. Boas festas e bo 2022. E, por suposto, coidadiño. Outro día en Santa Comba, Pepe, moito mirabas pra min, pero non falabas jalupí. Despois de 4 cubatas toreadas, eras un mastín, era o rei da pista, jalupí. Para vir a xunta a min, para vir a xunta a min, bailaba a cara jalupí. Comentaron más amigas, Pepe, que andabas atrás de mí, pois leva la clara jalupín. Pero ti se non bacheo, achicaste e cagas por ti, frega contra un
galopín. Para vir xunto a min, para vir xunto a min, baila la cara galopín. Para vir xunto a min, para vir xunto a min, sí, baila la cara galopín. Vamos, supérame esta, José María. Claro que sí, Monchi. Toda túa. Para todos vos que estáis ahí aguantando, no confinamiento. Vamos ese perrito, vamos ese piloto. Meu, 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 meu. Soy lo máximo, tíos. Gracias por nos escoitar. Vámonos. Para vir xunto a min, para vir xunto a min, baila la cara galopín. No camión das hamburguesas, cajo en diola está vacía y nin comer tranquila podo galopín. A ver se che queda claro. Iches, José Juan pasa de mí. Coyuntas y aranga, Bradalín. Para vir xunto a mí, para vir xunto a mí, baila la cara galopín. Para vir xunto a mí, para vir xunto a mí, baila la cara galopín. Para vir xunto a mí, baila la cara galopín. Chequero. Este é o caso clásico da industria musical chea de piratas e boitres, non? Que acaban... Este dúo podría ser famoso mundialmente, pero esta canción original deles viñeron 4 chavales de Liverpool, joderonlle e viviron, de rentas toda a vida. Eles, pobriños, están por aí tocando en bodas, bautizos e comunións, pero podedelos contratar para calquera acto que, habendo viño, eles van. Pois nada, imos ir rematando e nada, darlle os parabéns tamén a Código Cero, como fixen coas anteriores premiadas. Parabéns por conxugar tamén a tecnoloxía e o idioma, porque é moi importante, non, que vayan da man nos tempos que corren. Eu, por exemplo, hai un exemplo que poño sempre de tecnoloxías, de novas tecnoloxías, non? Que está moi ben, pero que nós tamén aquí temos as nosas, non? Temos as nosas. Por exemplo, o caso do GPS, non? Coñecedes o GPS, ese clásico navegador que pos no coche ou no vehículo no que vayas, GPS, Global Localization, non sei como é, dá igual. Pareceme un atraso, non? O GPS, cando nós en Galicia temos un sistema de navegación moito máis, polo menos autóctono, que é o GPM. Conocédolo, non? GPM, guíate por min. Claro, que ti aos sitios non chegas, pero pásalo de puta madre. Ti vas no coche por unha pista desta secundaria, terciaria, destas que non salen no GPS, e vas perdido, reduces o coche a 40, a 30, a 20, xa non sabes por onde vas e tal, e ves que ven unha vella cun carretillo. É unha vella cun carretillo, cheo de coles, de leña, ou vacío, porque a vella o que anda é o cuento, e anda así. Entón, chegas tela, para o coche, baixa a ventanilla, aínda non preguntache nada, xa está a cabeza da vella dentro do coche.
Ola, mire, boas, para ir para Laraño. É logo que queres ir ti a Laraño. Non, é que, bueno, quedei aí con a xente para, bueno, faláronos aí ben nun sitio para comer. Ai, faláramos ben, si, a xente é moi amiga de falar. Bueno, se me pode explicar como podo facer para chegar a un sitio para comer e tal. Bueno, mira, ti sigues todo recto, vas chegar a unha casa verde con portal marrón. E aí, no, esa é a nosa casa. Bueno, moi ben. E despois atrás temos un hórreo, temos dúas leiras ali, bueno, pouco máis, meu fillo, que por Dios, que a cousa non é pa... Non, digo despois como teño que facer. Despois sigues todo recto 1 kilómetro e ves que vai salir un can que vai ladrando atrás tú outro kilómetro, ese é o noso Trotsky. Ten cuidado, non atropelles, vale, despois como podo facer e tal para... Non, me sigues outro pouco, vas pasar ali por un contenedor, unha farola que nos puxo o noso alcalde. Ai, o noso alcalde, Dios mío, que tan bo é. Que tan bo é. A min venme buscar a casa sempre para ir votar. A min e a todas, que pon un ómnibus. Bueno, moi ben, pois alegro-me por vostede e tal, pero eu, se me pode explicar por onde teño que ir, que teño algo de fame e tal. Tes fame? Pero dixéralo antes, coño, que temos caldo de hai 3 semanas na casa. Como estará o caldo? Se non digo a miña nora que che escacho uns ovos ou que che boto uns bisteíños de raxo ou calquera cousa. Ai, a miña nora que tan boa é, Dios mío, que tan boa é, guapa, limpa, traballadora. Non parece que viñera da Coruña. Bueno, señora, pareceme moi ben e tal, pero se me fai... Ola, mira unha cousa, fásteme unha cara conocida. Ti non será lo... És tal, és tío. Non, señora, ti és tío, ti é o Padre Casares, o da película esa que botan os domingos. Que non, señora, que eu non son o Padre Casares, nin é unha película, nin a botan os domingos. Ai, a mí non me dixas que eu a televisión non vexo. Así é como é o GPM. Ao sitio non chegas, pero sales dali aprendido. Non, é bonito poñer eso en valor, e pareceme o máis bonito. E agora xa, sin estendernos máis, por favor, pídovos un forte aplauso para o excelentísimo señor alcalde do Concello de Santiago, Xosé Sánchez Bugallo, que nos vai deleitar coas súas verbas en galego tamén. Bueno, moi boas noites a todos, membros da Corporación Municipal, subdirectora xeral, da Comisión Executiva e da Asamblea da Cámara de Comercio, familia Beiras, amigas e amigos. A verdade que en estas cousas sempre se aprende un montón. Eu nunca me imaginei que Dua Lipa, me parece que era Camilo VI e incluso os Beatles, pois todos estaban copiando e estaban aproveitándose do coñecemento e da imaginación dos galegos, pero agora xa vou moito máis aprendido e moito máis tranquilo. Tamén é certo que cando o amigo Federico empezaba coas súas palabras de Celso Emilio Ferreiro, que expresa esa paixón pola lingua, cando di eso de que fala galego porque eu quero, bueno, o que nunca entendín demasiado é porque en moitos temas emblemáticos de Galicia, sean os poemas de Celso Emilio Ferreiro, ou sea o noso propio himno, hai que aplicar determinados calificativos aos que non comparten determinadas cousas. Me refiero a eso de imbéciles e escuros e a todas esas cousas. Eu creo que somos o único país que no seu himno nacional aplica ese tipo de calificativos, pero bueno, supoño que eso, como das tabernas que nos contaba Federico, e o das vellas, que seguro que non eran da parroquia de Laraño, ou en todo caso será de outro Laraño distinto que o que hai en Santiago, que fan todo ese tipo de preguntas. En calquer caso, celebramos hoxe 22 anos deste premio. Estaba lembrándome cando, pois hai 22 anos, viñeron Manolo Portas e Evaristo Carracedo, me parece que foron os dous promotores da iniciativa no Concello de Santiago e na Cámara de Comercio, que daquela presidía o amigo Jesús Asorei, que tamén está aquí presente, cando nos viñeron coa proposta de creación deste premio. A todos nos pareceu moi ben. Era un premio que tiña como obxecto potenciar, poñer en valor o uso do galego na empresa, que era un mundo que en aquel momento parecía bastante alleo á utilización do galego, parecía bastante reticente, e ademais
pois o facía utilizando a referencia de Manuel Beiras, un empresario de aquí de Santiago, con un comercio non moi lonxe de aquí, que fora membro da Cámara de Comercio e tamén membro da Corporación Municipal, e, por tanto, para todos nos pareceu tanto moi oportuna a iniciativa como moi acertado, moi atinado o nome que se elixeu para xustamente representar esta iniciativa. Ao longo destas 22 edicións, pois van xa un grupo importante de empresas. E antes de seguir adiante, non vai a ser que me esqueza, quero felicitar desde logo a Vide Vide, a Galegas Creativas e tamén a Código Cero polo recoñecemento que o teñen no día de hoxe, pero sobre todo polo labor que veñen desenvolvendo, en algún caso ao longo de tanto tempo, en outros casos máis recientes, pero en actividades económicas moi importantes. En algún caso cunha certa relación co turismo, en outros casos coa innovación e o deseño, en outro caso coas novas tecnoloxías. O que é certo, por certo, cando falaba Federico de Dua Lipa, que canta en inglés, a súa lingua originaria, se non me esquezo, é o albanés. Por lo tanto, foi unha persona que aprendeu a falar en unha lingua, pero en un momento determinado, seguramente por razóns de tipo comercial, opinou que era máis oportuno falar outra, ou polo menos expresarse en outro idioma diferente. E iso me leva a unha certa reflexión. Celso Emilio Ferreiro defendía o galego porque sí, porque lle salía de dentro, porque lle petaba, porque era unha demostración de resistencia, era unha demostración de cariño á súa terra e tamén dunha certa rabia contida. Eso está ben, porque, sin lugar a dúbidas, o idioma, que é a referencia esencial da nosa propia identidade, ten que nacer do corazón e, por tanto, dos sentimentos. Pero tamén é certo que se queremos que o galego triunfe no futuro, se manteña no futuro, temos que conseguir outra parte importante, que a parte de nacer do noso corazón e dos nosos sentimentos, este tamén na nosa razón e a ser posible nos nosos intereses, porque a sociedade é así e as cousas se manteñen e crecen cando xeneran intereses e cando o interés xeral é que se manteñan. E se non é así, pois as cousas non van tan ben. E o certo é que o idioma, a parte dunha sinal de identidade, temos que convertilo nunha sinal de calidade. Eu lembrome cando en Galicia empezou a moda galega, en aquel momento había algunhas empresas e era moi típico utilizar, por exemplo, denominacións que xeneraban unha certa confusión co italiano, porque parecía que o italiano estaba máis de moda, que o italiano tiña un marchamo de calidade, que un produto que nacía en Galicia pois podía ter dificultades para ter ese marchamo de calidade. Hoxe non, hoxe Zara terá ese nome, Zara Home ou Zara Home, como decía Federico, podría ser Zara Home perfectamente, pero o que é certo é que hoxe a imaxe de Galicia, a imaxe do produto galego, a imaxe da industria galega, a imaxe da nosa tecnoloxía, da nosa creatividade, da nosa capacidade de innovación, é unha imaxe de calidade. Por tanto, é unha imaxe na que utilizar o galego pode vender e pode sernos útil para difundir fora de aquí, pero tamén fora de aquí, ese marchamo, ese sello de calidade que é absolutamente imprescindible. Non somos un país pequeno. Os últimos datos nos din que non chegamos nin a 2.700.000. Somos, creo que eran 2.698.000. Bueno, somos un país pequeno e eso non me parece grave. En descenso demográfico, eso sí me parece moito máis grave, pero somos un país que goza dun prestixio, dunha calidade reconocida, dunha fama de xente traballadora, honesta, eficiente, confiable en suma. Todo eso temos que poñer en valor.
Todo eso non exixe que renunciemos á nosa lingua, ao noso idioma. Ao revés, o noso idioma pode ser un elemento para poñelo en valor. E eu que quero rematar é agradecendo a todas as empresas que xustamente o que están facendo é eso, defender o noso idioma, pero axudarnos a transmitir a imaxe, a idea de que todo o que vai en galego é unha referencia de calidade, é unha referencia de competitividade, de innovación e, polo tanto, de futuro. Parabéns aos premiados, moitas grazas a todos e que teñamos a oportunidade de seguir celebrando moitos anos máis a concesión deste premio. Grazas a todos. Pois rematamos, agora si rematamos. Xa lle preguntaré a Celso Emilio e a Pondal por que dixeron o que dixeron. Teño bastante rollo con eles, así polo Skype e tal, falamos bastante. Se o puxeron, como decía a miña avó, por algo será. Lamentablemente era por algo, porque, bueno, non sei, eso é teoría da literatura, pero bueno, lamentablemente sempre hai quen pensa que eso que o noso non vale. Entonces cambia automáticamente ao idioma máis cercano. Se fora cercano sería bonito hasta que só fose cercano, pero o malo é cando se acerca, te arrodea e te papa, non? Entón supoño que iban por aí os tiros, pero bueno, xa lles preguntarei a eles e tal. Nada máis, moitísimas grazas por aturarme, por vir aquí celebrar esta festa do noso idioma como vehículo para darlle pulo, para darlle vida ao noso comercio. Mil primaveras máis para o galego e xa sabedes, falade, meniñas, falade galego porque vós tendes o poder. Ata sempre! Para mí, pero non falabas jalupí. Despois de 4 cubatas toreadas, eras un mastín.